están dous tipos de manteigas. A manteiga que podemos atopar en calquer supermercado, que esta que manteiga que fixemos este proceso para cociñar a conciencia. Se queredes saber como fixemos desta manteiga esta manteiga e por que esta manteiga é diferente a esta, xa sabedes o que tedes que facer. Dálle porque comezamos. Benvidos todas e todos de novo a outra receita máis de Cociñando Conciencia, neste caso a receita número 33ava, receita da Kalena, que como puidedes ollar na introdución imos tentar afondar nas cuestións científicas que se atopan, que se esconde non detrás do proceso de elaboración da manteiga que obtemos nos mercados de xeito, feito de xeito industrial, ou da que podemos obter no caso das aboas nas aldeas, cando se facía antigamente coas mantequeiras, cando se collía a nata do leite recén ordeñada da vaca e pois con a súa boa enerxía, o seu bon remexido, o seu bon batemento, pasábase dese ponto chantilly da nata cando se monta e se adquiría esa textura propia da manteiga que se lembrades, deixo-vos por aí unha lembraciña, non deixa de ser unha emulsión de auga en aceite, a diferenza do leite, que sería unha emulsión de aceite en auga. Existe unha diferenza aí química entre ambas as dúas emulsións da manteiga como derivado lácteo dese leite, non? Decirvos que a manteiga hoxendía nos empregamos o aceite como principal fonte graxa para as frituras, para calquer tipo de preparación culinaria, pero ben sabido por todos que noutras poboacións, como é o caso da poboación francesa, a manteiga é fundamental como parte importante sen a cal non poden levar a cabo ninguna das súas elaboracións ou preparacións culinarias. E parece que isto o recolleron da época da Idade Media, porque, aínda que os primeiros vestixios de emprego da manteiga non tiveron lugar ata fai case 3.500 anos, só os vikingos e os celtas é que a empregaban como parte graxa para a elaboración pois, desas frituras ou desas elaboracións e preparacións culinarias onde precisábamos pois, dun aporte de graxa. O obxectivo deste vídeo, fundamentalmente, é que vos na vosa casa lleveades unha vida diferente, que empreguedes unha técnica innovadora, non porque xa se facía antigamente, para aumentar ou prolongar a vida útil da manteiga, para evitar que co paso do tempo a manteiga, tanto que se produce de xeito industrial como artesanal, pois se oxide os seus compostos, os seus ácidos graxos constituintes, e dé lugar a sabores de enranzamento, non? Sabores desagradables e altera os seus compoñentes organolécticos, non? E ademais se melloren tamén certas condicións á hora de empregar este tipo de graxas a nivel culinario, pois con elas aumentamos o que se coñece como o punto húmeo, o punto de ignición, o punto a partir do cal comeza a producirse a oxidación deses compostos ácidos, e cando explicamos, xa falamos por aí, a partir de 180 grados no caso dos aceites, comezaban a aparecer eses compostos polares que non son desexables polas implicacións na nosa saúde que supoñen, porque non son nada saudables, nada recomendables, ao contrario, son moi perxudiciales. E para iso, o que facemos é clarificar a manteiga, un proceso no que, por diferentes densidades, o que estamos facendo é separar esa emulsión de auga en aceite, nese soro do leite, que está composto maioritariamente por auga, pero tamén por as proteínas, a ver, as ben coñecidas como caseínas, pero tamén as lactoglobulinas e máis as lactoalbúminas,
e polos ben coñecidos azucres, polos intolerantes a eles, que é o caso da lactosa, que é un disacárido composto pola galactosa e maila glicosa. Entón, esa parte dese solo lácteo, por diferente densidade, por quencemento, separámolo desa parte graxa, que no caso da manteiga, fundamentalmente está composta por ácidos graxos saturados, onde o máis coñecido é o caso do ácido butírico, non? Entón, cando quencemos, aquí deixo-vos o que nos fixemos, a nosa elaboración de manteiga clarificada, alo por internet tedes diferentes xeitos de facela, puñemos directamente a nosa panela ou a vosa pota, como queira chamalo, ao fogo con o anaco de manteiga que queremos clarificar, sen quencer previamente ou preaquecer a panela ou a pota e poñer a manteiga. Sempre a fogo baixo, para que o fogo moi suave, para que non nos xere alteracións nese proceso de clarificación da manteiga. Deixamos entón que co tempo ese fogo suave ou ese fogo baixo se vai derretendo, se vai fundindo esa manteiga, e comezamos a ver que por esas diferencias de densidade aparece unha primeira capa que é escumosa, que é a correspondente a esa parte sólida láctea que constituen as proteínas de baixo peso molecular dese solo lácteo, porque no proceso de quencemento, obviamente, por evaporación, a maior parte desa auga da manteiga evaporouse, pasou a formar parte de vapor, en forma de gas. E nesa primeira capa quedan esas proteínas de baixo peso molecular. Na segunda, cando retiramos cunha culler, como estaredes ollando nos vídeos que vos compartimos, con moito cuidado, para non arrastrar a parte que nos interesa, que é a da manteiga clarificada, que é a seguinte capa, esa capa é onde se dispón ao maior contido de graxas desa emulsión de auga en graxas. É a separación por completo desas graxas, desas ácidos butíricos, desas graxas ou ácidos graxos máis saturados, que logo, ou ben por evaporación directa no caso da industria, ou por decantación e posterior centrifugación, imos decantando a modiño con cuidado, observando como no fondo da panela ou da pota queda a terceira capa, que serían de novo sólidos dese solo lácteo, que neste caso están compostos fundamentalmente pola lactosa e outros azucres presentes no leite, e as proteínas de maior peso molecular do leite, como é o caso da caseína, que temos que ter cuidado ao ir pasando, decantando esa manteiga clarificada a outro recipiente para que non arrastremos eses sedimentos. E así obtemos finalmente esa manteiga clarificada e, por tanto, é máis axeitada ou máis óptima ou legal para a elaboración da maior parte das frixidas, das fritidas dos salteados de verdura. Moita xente ata emprega para facer preves ou mollos ben coñecidos, como o caso da que vos deixo aquí en baixo, porque non me acordo, holandesa, mollo ou preve holandés. Acho que é moita xente que emprega porque aportalle outras características que non aporta a manteiga. Decirvos que se no proceso de elaboración desa clarificación da manteiga, ao retirar a primeira capa, deixamos seguir quencendo esa manteiga clarificada, esas graxas separadas da fase líquida, obtemos unha manteiga clarificada cuns tons moito máis dourados, unhas cores máis douradas e non tan clarificados, non tan transparentes como no primeiro caso, que é o que se coñece na India como ghee. Deixo-vos aquí tamén en baixo o nome, que ten, debido a ese maior quencemento na clarificación, fai que esa manteiga ghee sexa máis recomendável por parte da culinaria india, porque tamén ten como unhas certos arumes a froitos secos, especialmente a moita xente recordalle que ten como uns sabores, uns arumes semellantes ás noces e, en algúns casos, ás améndoas. Isto xa depende de cada un. Nos noso caso fixamos a receita, como podedes ollar, unha clarificación ben simples, que en algúns casos se di, se comenta
que non é só rica en ou abondosa nes ácidos graxos, senón tamén en vitamina K2, que polo visto pois ten algunha, aínda que non atopei moita evidencia científica, unha forte correlación con a menor presenza de calcificación nas paredes arteriais pola presenza de ateromas producidos polo colesterol, algo un pouco difícil de entender, mas é o que así figura na literatura ou nas fontes que podedes atopar na caixinha de información. E ata aquí o vídeo por hoxe, agardo que na casa provedes a clarificar as vosas manteigas para mellorar así os vosos salteados, as vosas frituras, e mellorar a vida útil das vosas manteigas. Os que teñades as que se fan xeito artesanal, unha boa que o faga, pois mellor aínda. Así que nada, dade o matepiollos para cima ou para enriba. Se gustastes do vídeo, compartídeo para que a xente poida facer nas súas casas tamén a súa manteiga clarificada e sepa o que está acontecendo e o que está facendo dende o punto de vista da química da manteiga e das emulsións e do proceso en sí. Dade o sinal ou a campainha para estar pendente de novos vídeos que serán publicados nesta canle, que agardemos que sexan moitos máis, coa maior periodicidade e productividade posible. Suscribideos se ainda non estades suscritos, porque sabedes que nesta canle sempre temos alguna cousa que contarvos e ofrecervos para que fagades ou que aprendades nas vosas cociñas ou cos alimentos que tedes nas vosas heladeiras ou nas vosas despensas. Así que nada, bicos apertas, abrazos para todos, beixiños mil para todos. Vemos no seguinte e de calor a todos.